A Corporación do Concello do Carballiño reunirase mañá na primeira sesión plenaria do mandato. Neste pleno designaránse as competencias dos 6 concelleiros, que terán que repartirse as correspondentes aos 3 que perdeu o Grupo Socialista nas últimas eleccións. Así, as áreas de Medio Ambiente, Servizos Sociais e Persoal, Protección Civil e Emerxencias serán repartidas e outras como Comercio serán traspasadas. O alcalde Francisco Fumega explicounos como quedará o cadro. En concelleiros eu seguirei levando alcaldías, levarei urbanismo, levarei economía, orzamentos, contratación administrativa e unha coordinación un pouco das demais áreas. Despois hai outra área que sale reforzada no sentido de máis traballo, que é a que levaba Manolo Sotelo, na que se inclúe todo o que é a área de persoal, seguridade, emerxencias municipais, mobilidade, administración xeral, réxime interior e tamén lle metemos o seguimento das obras no día a día que vai a levar Alberto Otero. Outra área, pois é a de benestar social e cultura, no que o traballo que desempeñaba Lupe, pois basicamente pasa tamén para Diego e vai no coordinar ca área que xa levaba de cultura. Outra área que tamén se ve reforzada en traballo é a área que levaba Silvia, deportes que sigue levando e tamén incrementa de igualdade, sanidade, educación, participación cidadán, suxestións e reclamación, xuventude e normalización lingüística. Unha área que o que fai a incrementar traballo, unha parte xa levaba ela, que era medio rural e servicios públicos, vai se ver incrementada ca de medio ambiente, ou medio natural. E, por último, a área de industria, comercio, emprego e dinamización turística vai na levar Manolo, que se vai ver tamén aumentada en voluntariado e protección civil. Fundamentalmente, ese é o organigrama que vamos levar mañá ao pleno. Tamén se debaterán as dedicacións exclusivas e parciais e das asignacións económicas dos grupos políticos. E, por último, como se xestionará o Concello coa creación de comisións e periodicidade dos plenos. Algúns dos grupos pedían que se retomase esa idea de que se celebrasen os plenos polas tardes. Non sei se chegates a un acordo. Nos vamos levar a proposta da mañá porque facilita o tema desde o punto de vista do funcionariado e como evidentemente non están aseguradas as maiorías, pois vai depender un pouco do que acordo o pleno. Evidentemente, a nosa proposta sigue sendo esa e esperamos contar co apoio, pois neste caso me imagino que do Partido Popular.